para ser libre, preciso estar rodeada de persoas libres. Isto require respecto. Respecto á liberdade allea. E eu, desde aí, arranco como, por exemplo, tendo en conta todo o que dixo eu, estes vínculos utilitarios de uso, desfrute e desbotar, non? Daquela, tes que arriscar, non? Isto de ir con medo, non amosarte, xa non és libre. Se xa ti vas con medo, non confías, non te amosas, xa non estás indo libre. Estás indo desde unha autoescravitude tamén superficial da imaxe. Vou facer así, a ver que pasa. Non, eu vou ser eu e a ver que pasa. E a outra persoa tamén é libre. Eu, se non é libre, non a quero. Esa liberdade, pola miña parte, estoulla dando eu. E a persoa decidirá como usa a súa liberdade, se ten esa conciencia do que é. Impórtaslle o que lle importas. As persoas impórtaslle o que lle importas. Punto. En base ao que ven en ti. Sí? Daquela, por iso é importante ser ti. Ser auténtica e ser transparente, porque non vai a ser que depois lle este importando unha cousa que ti fixeches aí a ver se así te querían. Teñen dereito a importar, o sea, que lle importes o que lles dé a gana. Desde un punto moral non teñen dereito a usarte, pero desde un punto de vista así moi racional, teñen dereito a decidir ser esas persoas que usan aos demais para encher vacíos e todo o que sexa. É dicir, eu de todo iso podo facer unha análise fonda, pero cando racionalizas ti no mundo, tentando ter unha vida e socializar e o que sexa, ten o dereito. Ti non podes facer nada para mudar o que lle importas. O único que podes facer é ser consecuente. A forma como actúan contigo non te define. Que non te valoren non che resta valor. O noso valor é intrínseco. E aquí a filosofía tamén nos ofrece eso de que a dignidade está no ser humano. Ti naceches, eres un ser humano, existes e a dignidade xa está en ti. Non tes que gañala. Tes que coidala, mantela, respectala. A túa é a allea. Pero dende esa liberdade os demais poden decidir transgredir a túa dignidade. E aquí a filosofía, non sei que filósofo dixo, di unha cousa que a min me gusta moito, é que quen transgrede e intenta pisar a dignidade doutra persoa está pisando a súa. Convírtese en alguén indigno. Aquí nos vínculos poden usar moi ben, eres indigno de min, porque pisache a miña dignidade. Eu digo así con risa, pero risa non é cando che pasa. Hai cousas na linguaxe que eu hai moitos anos que deixei de usar, porque a min non me encaixan coa miña ética de vida. Que é difícil ter unha ética de vida e ser coherentes e estrictas, pero en todo o que podo sono. Hai, por exemplo, na linguaxe este dito de poñer a alguén no seu sitio. Eu son libre. A outra persoa é libre. Eu poñome no meu sitio e a outra persoa que se poña no sitio que lle dé a gana. Se o seu sitio ven meterse no meu, aquí podemos falar
fora disto podemos razonar moito e hai 1000 informacións sobre como manexar os vínculos. Pero eu non teño que poñer a ninguén no seu sitio. Esta persoa, libre, elixiu o seu sitio. Aquilo que dixo eu nun vídeo significouse para min. Iría un pouco nesa liña. Eu teño que respectar o sitio que elixe. Teño que respectar o sitio que a min me dá. E podo querelo ou non. Isto escoítase moito cando din isto de é que nas parellas isto é moi habitual, nos chollos tamén se ve, nas amizades algo, pero nas parellas é moi, é que non me dá, isto ves en La Isla de las Tentaciones, non me está dando o meu lugar. Sí que cho está dando. Estáche dando o lugar que che quere dar. Non che sirve? Marcha, non o collas. Vale? Dis, mira, este lugar é moi pequeno para min, a min non me gusta. Sabes? Ten pinchos e non estou ben. Iso é tamén na linguaxe está incorrecto. Non me está dando o meu sitio. Vou no poñer no seu sitio. E eu funciono máis como o sitio que me está dando non me vale. O sitio onde se puxo decidiu-no esa persoa e eu teño que respectar. E eu quedo no meu. Aquí hai así un punto moi de que che pasa? Non estou no meu sitio. Sí? O de poñer a alguén no seu sitio leva implícita a vinganza. Cando imos poñer a alguén no seu sitio é unha resposta a algo que fixo. E non é a algo bo. Daquela, ti agora fixéchesme mal e eu vou poñerte no teu sitio devolvéndocha. Se a min me parece mal eso que ti faz, eu vou no reproducir. Ou, mellor aínda, facelo peor. Porque isto sempre será ou quedamos a pré ou quedo por riba. Eu non manexo isto. É doloroso, que non estou dicindo que explicado así é moi fácil, non estou dicindo que eu digo, sí, veña, vá, marcho para a miña casa facer un biscoito. Non, a mellor marcho para a miña casa a chorar e facer un loito, por exemplo, pola perda, ter rabia, tristeza, todo o que sexa. Isto dos loitos tamén se pode falar. Mais na superficie racionalizado é isto. Eu non vou vingarme e ademais non vou facer cousas que estou vendo en ti que non me gustan, eu non as vou reproducir porque eu non son ti. Eu non son como a ti. Eu son eu, no meu lugar, cos meus valores, cunha ética de vida que é esta. E son libre. Son libre de ser como queira e elixo ser así. Isto a xente manéxase fatal. Cando é así, digo por experiencia, a xente queda un pouco como esta tonta que lle pasa. E ao mellor é o de boa e tonta, mira. Non teño enerxía para facelo mal. Non teño enerxía para tentar controlar o que outro fai. Facerlle cambiar de opinión sobre min. Eu xa son a que son, xa me amoso, xa me significo eu, e ti agora estásme vendo aquí, maravillosa sempre, totalmente transparente, e decidiches facerme mal, eres libre. Sexa, eu agora non teño nada que explicarche, xa se viu todo o que son. Para min funciona así. Logo hai unha historia que é de facer que as cousas funcionen. A min isto fascíname. Bueno, e tal, pois non funciona. Sí que funciona. Que as cousas non funcionen como ti desexas non significa que non funcionen. Significa que funcionan como deben. Non como ti quererías. Como deben. Fálase moito de fluir. Agora a xente flúe moitísimo na vida. Mais aló dos temas estes de parella, hai que fluir. A xente fala de fluir e non flúe nada.
Sí? Se ti flues, as cousas funcionan como deben, non como ti queres. E aquí está a gracia. Aquí prodúcese algo que é a xustiza, como unha especie de xustiza emocional, de xustiza persoal contigo mesma. Sí? Como explico? Se ti eres coherente co que queres, sabes o que queres e actúas dunha forma coherente para que as cousas se dean, coherente quere dicir dentro do que ti és, dos teus valores, pensando en cubrir as túas necesidades e en dar, nos afectos sempre son dar, desde unha coherencia ti vas dar. Eu creo que unha persoa coherente vai dar o que cree que ela merece e o que ela tamén esperaría. Ao mesmo tempo vai aceptar o que os demais son capaces de dar. Isto é complexo, pero é así. Daquela, ti és coherente. E logo és consecuente. E aí é onde son consecuente cos actos dos demais. De entrada, eu teño que saber que os demais son libres, fan o que queren, e eu teño que ser consecuente. Mira, isto apréndese moi ben cando crías fillos. Non castigues, aplica consecuencias. Consecuencias reais. Bueno, aplícate a ti as consecuencias do que os demais fan cara a ti. E aí sería unha especie de xustiza. Iso é fluir. Eu son coherente, eu son así, compórtome dunha forma coherente, eu son consecuente, ti puxécheste no teu sitio, eu non vou ali poñerte, vale? Pero son consecuente co que fixeches, ti significácheste, tratáchesme moi ben e sempre estás pendente de min, eu son consecuente e correspondo. Isto é fluir. Eu correspondo, tamén estou por ti, porque xa estaba, porque dende ese afecto san as persoas estamos dando, non estamos gente que me aporte, estamos aportando. Isto xa flúe. Aporto eu, aportas ti e de repente funciona. Agora eu deixo de aportar, porque me veu aquí, revirouseme o sentido. Sí? Pois seguimos fluindo. Isto tamén é fluir, pero agora hai unha descompensación. Sí? E vaise producindo a xustiza. Que logo isto ten todos os matices. Hai temporadas que aportas máis, non sei que, outro está máis necesitado, ti coidas máis, logo ti pasa algo na vida, coida... Pero hai un equilibrio. Sigue fluindo. Flúe porque hai equilibrio. Big water. É o rollo este un pouco. Big water. E o big water é así como agora imos deixar a auga repousar. Daquela, hai un punto, se queres vivir con sosego, isto desde a espiritualidade contancho de maneiras estratosféricas, pero para vivir desde a aceptación e ter un sosego e vivir dunha forma consciente no momento presente, be water. E na quietude, a veces a inacción, imagínate que de repente revolviuse todo moito aquí, non sei que pasa. Aquela, a túa inacción fai que a auga pare e que todo aboie o que ten que aboiar e vai ao fondo o que ten que ir ao fondo. Por usar así, non? Un exemplo, unha metáfora. Pero sí, que é un pouco iso, daquela, ti na vida, para ser unha persoa sosegada, que eu falo moito de que ser intensa tamén require dese sosego, ás veces estás, e maiormente estás,
dende a inacción. Non te vou poñer no teu sitio, non te vas enterar despois do que fixeches. Non vou agora facer aquí unha reviravolta para que vexas que son mellor e por fin me queiras. Non vou... Non, vou seguir sendo eu. Para que todo flúa e as cousas funcionen como deben, que igual non é como eu quero, case nunca é como eu quero. E iso é a xustiza. Producirase un momento onde pasa xusto, de xustiza, pasa xusto o que debe pasar. Que non é o que eu quero que pase, ou si, ou ollo, ao mellor, e ás veces pasa tamén, é moito mellor do que eu imaginaba. E eu daquela flúo e deixo, digo, hostia, que ben vai aquí isto todo, non? Xa está.